Simplemente quería agradecer a oportunidade, a organización, a todos os que estiveron axudando a colgar hoxe pola mañá as lonas destas fotografías e esta oportunidade de sacar para os artistas, como decía o Xío, parece que medramos unha cuarta cando nos din artistas. É moi interesante sair a búsqueda do público, non é unha cousa que levamos traballando moito últimamente. As exposicións se suelen facer en lugares pechados, donde só va xente máis ou menos entendida, e se esquece que o artista o que quere é comunicar algo, non? E eu agradezo esta oportunidade porque é sair á rúa para buscar 20.000 ollos, 40.000 ollos que van a pasar por aquí esta fin de semana, non? É unha exposición intensa, vai a estar hasta o día 10, igual que foi intenso o traballo de elaboración, non? Pues en 2 meses saiu este proxecto que se chama Verdes no romper das ondas. En principio era romper nas ondas, consultei un mariñeiro e dixo que roncan as ondas, non sei que nos parece a ti. Bueno, teño que agradecerlle especialmente da organización a Marcelino, porque dende que comentamos o proxecto foi un apoio incondicional. Eso sae adiante, bótate pa adiante, sempre pa adiante. As lonas saíron hoxe pola mañán con todos os problemas que pudo traer eso. Algúnha fotografía, esta que temos detrás, se fixo aínda o luns da semana pasada en Ribeira, en Carril. É un traballo, ten un traballo grande previo, que é un traballo cos versos de Bernardino Graña, ao que tamén teño que agradecerlle a súa colaboración, a súa amistade, a súa xenerosidade, a súa complicidade nos sentimentos, os sentimentos dun poeta, como se expresa. Igual que, e non quero, antes de falar de Bernardino Graña, quería agradecer tamén, hai moito traballo, se vos fixades, moito traballo de produción nas obras, e claro, eso non se pode facer se non tes un montón de amigos que te presten as cousas, que te leven aos sitios, que te apoyen nesa produción. Pois está aquí Julio, está Inma, pero podía citar a Genaro, podía citar a moitísima xente máis que me axudou. Pois decía que era un mes intenso de lerme todos os versos de Bernardino, que, por certo, todos os libros, menos a última antoloxía que lle publicou el Club Pen Galicia, están esgotadas. Pero, aos 80 anos, este home que foi catedrático de instituto e académico da lingua galega sigue publicando. En febreiro entregou un poemario que supoño que a todos os que estades aquí vos vai a gustar, porque son as súas memorias de neno en Cangas, cando el salía de pesca co seu tío Emilio. Chama, el lle quere poñer de título Nano Mariñeiro. Supoño que saldrá en breve. Bueno, Bernardino Graña é un poeta que, ahora que está de moda, está saindo o tema de Stephen Hessel, de Indignádevos, e sale José Luis San Pedro falando para que nos movilicemos, porque vivimos esa controversia social donde nos dan por todos lados pero non nos movemos. Entonces sale esta xente maior empuxando. Pois Bernardino leva 50 años dando un montón de caña, e o seu tema é o mar. Bernardino é un existencialista porque lle gusta a vida, basicamente, e aprende da vida, e despois é un expresionista na súa poesía, e iso conecta moi ben coa fotografía. A fotografía é unha pincelada, ou a fotografía ou cualquier arte social, que o que intenta é que a través de unha imaxe facernos reflexionar, ou polo menos é o que eu intento. E a mí me gustou moito que me prestara os seus versos, porque falei con ele, eu pedín, e me dixo que encantado, porque establece unha complicidade, un diálogo
co que intento transmitir esa reflexión sobre o medio ambiente. Bernardino tamén é ecoloxista dende hai 50 anos, cando casi non existía esa palabra, non? Ele é socio de honra, a Roas Maior, decían, do colectivo de estudio dos mamíferos mariños, que ten moita presencia por esta zona, non? Bernardino estiven con moito medo, teño confesado, hai 2 días na súa casa, presentándolle as fotografías co pé no que o pé era os seus versos, e Bernardino pois me apoyou, me dijo que está moi ben, lle encantaba, e quería estar aquí, non? El quería estar aquí, pero lamentablemente non lle é doado moverse. El vive agora en Coruña e era moi complicado para el achegarse, pero de todos xeitos, bueno, un saludo da súa parte. Eu simplemente quería rematar dándoos unha mostra, porque aí veredes os versos no pé das fotos. Esta de aquí, dende logo, dá unha orientación de cal foi a miña estrategia de chegamento ao tema da exposición, non? Bernardino, sempre que se enfada coa especie humana, porque lixamos o medio ambiente, porque sobreexplotamos en algunhas ocasións o medio, porque urbanizamos donde non hai que urbanizar, con toda esa ambición desmesurada na que se confunde por educación, o mellor, no, os cartos coa felicidade, el, cando se cabrea, digo, chama ao mar e dice: mar, ven, lava toda esta merda, lévanos e volvamos a empezar. Entón vos vou a ler co vosso permiso o poema de Bernardino este. Chámase Medre o mar. E o escribiu cando estivo de profesor en Cataluña. Queixábase inicialmente: aquí, en Tarragona, non hai mareas, o mar non se apodera. Medre o mar e destrúa tanto muro de indiferencia. Veñan novas curvas, abafemos as rectas frías, parvas, tan iguais unhas a outras como a ovellas. Suba ao mar non trazado previamente nun ilustre despacho de tecnócrata. Veña logo a gran curva dunha ola de repentino mar e solte unha couce. Morran os parvos de fartura e empacho, tanta dozura en coloríns, xaropes, os corazóns cobardes funegando, os opios, a preguiza, o visgo, o chicle, felicidades fáciles envoltas en plásticos de tenda, en falsas risas. Veña esa curva dunha ola enorme, veña un ferver de xerfa, porque é hora de dar un tallamento nesta codia, nesta area sen sal que nos encerra. Veña un raio que fenda e remaneza, un lostregar que adentre, un moquetazo de luz celeste na oficina seca, no coche que te queda e queda. Aínda que Bernardino sempre denuncia, sempre ten esa ironía que nos caracteriza un pouco, non? Aos galegos. Aínda que sempre denuncia, sempre veredes na exposición que cara ao final, empeza deste lado, cara ao final, despois de repartir ben e intentar mobilizarnos, ao final sempre ten un halo de esperanza, sempre, como vitalista que ele, sempre ofrece que se hai unha loita, hai unha posibilidade de sair, non? Entonces veredes que algunhas fotos quizás se vos fagan un pouco duras, non? Pero quero rematar remitíndome a unha frase que di Marcelino no último libro que publicou no Limiar, e di respecto ás fotos duras que hai, aos versos duros, dice: é o que hai, isto é o que hai, contra a noite que sempre ven, o único que queda é acender as almeradas. Nada máis. Gracias.